Bah, xa andan a berros. Pero que pasou? Porque se raio foron secuestraos. Hai que enviar un equipo de urxencia a rescatalos. Brrr! Temos a casi todos os coches bravos despregados en misións por todo o territorio. Moito me temo que vai ser imposible. Pero alguén ten que haber, non podemos abandonalos á súa sorte. Bueno. Quedan dous axentes disponibles. O Celso e mailo Evaristo. Pero non se leva moi ben. Se consigues que traballen xuntos, a misión é túa. Eso do animales salvajes ha sido un problema para nosotros constante. ¿Y hasta cuándo los pretende mantener ocultos? Hasta que sea necesario. La idea de unidad y lucha que difunden entre los gallegos perjudica seriamente a nuestros negocios. Debemos ocultarlo del resto de Galicia. Celso, Evaristo, Celso, Evaristo! Preciso de vos os dous para rescatar o Porquis, mailo raio. Pero tú te fixaches ben nos especímenes que queres reclutar. Pero que é importante, preciso que traballedes xuntos. Se pensas que esta xente se vai xuntar a cámara lenta e con música molona, é que estás ben equivocada. Dame un bo motivo pa que traballe con este turco. E eu? Con este portugués, neno. Tienes algún problema, Hitch? Parto a cara. Me cago en. Digo, non. Eu teño un bo motivo. Oh. O último siareiro do compos. Entón as lendas eran certas. Existe. Mientras mantengamos a esos paletos divididos, haremos de Galicia lo que nos dé la gana. Nos repartiremos su riqueza. ¿Se puede saber qué es ese ruido? Señor, creo que tenemos un problema. Vamos, xente. Pero esto está cheo de portas. Imos ter que comprobalas unha a unha. Nada. Esta non. Xente, creo que xa teño. Antonio Lobato. ¿Quieres saber cuánto vale tu coche? No, mellor noutro momento xa si eso, chámote eu e tal, e eso, joder, que tío tan pesado. Están todas pechadas. Ha de ser esta. Desta vai. Tranquilos, colegas, que xa estamos aquí. Hai que cibalos antes de que veñan os outros. Vamos logo. Señor, han localizado el calabozo. Deténganlo inmediatamente. Xentes da Galiza, sodes como o cocho bravo, salvaxe e ingobernábel. Ourense, Vigo, Coruña ou Compostela, galegos todos. Divididos somos como raión desamparado nun monte cheo de alimañas. Mais, se loitamos unidos como os cochos bravos, seremos imparáveis. Porquinchou, sempre a loitar, denunciando a realidad. Axúdanos a reforestar o monte galego. Merca un dos nosos cochos bravos en Wallapop e faite cas exclusivas chapas de Sotaque Galego.